Fiduscos! Benvidos á nosa canle de Curro e Pancha sobre a natureza. Sí, benvidos. Hoxe estamos Curro e Maseu debatendo sobre o que é a calor e a temperatura. Sí. A ver, Pancha, ti crees que se tes febre estás quente ou non? Home, está claro que desprendes calor. O que pasa é que ti non te lembras o que dixeron na clase, que a calor e a temperatura non era o mesmo. Bueno, non o teño moi claro. Pois eu tampouco. É dicir, dous corpos poden ter a mesma temperatura, pero non a mesma calor. Bueno, isto é un pouco lioso, non? Sí, por que non damos un repaso a ver se nos aclaran as ideas? Pois veña, imos alá. Viña. Que é a calor? A calor é unha forma de enerxía que se transmite dun corpo a outro. Un corpo quéntase cando recibe calor e refría cando o perde. Que é a temperatura? A temperatura non é unha forma de enerxía, é unha magnitude, é dicir, a medida da calor, e utilizamos un termómetro para medila. A calor e a temperatura son, entón, conceptos diferentes, pero que están relacionados. Imos a resolver este encrucillado con un exemplo. Se quentamos dous recipientes de auga de distinto tamaño ata que fervan, os dous alcanzarán os 100 graus centígrados. Terán a mesma temperatura, pero o máis grande desprenderá máis calor porque terá máis cantidade de enerxía. Imos a falar agora das fontes de calor. Existen dous tipos, as naturais, como son o sol ou a lava dun volcán, e as artificiais, como as estufas, radiadores, chemineas. Xa falamos antes de que é a temperatura dos obxetos e que utilizamos o termómetro para medila. Tamén de que podemos decir que hai varios tipos de temperatura ou varias graduacións e a que nos usamos é os graus centígrados. Existen dous tipos de termómetros, os analóxicos e os digitais. Os analóxicos adoitan usarse para medir, por exemplo, a temperatura do aire. Sabes a temperatura nunha escala cun líquido que se move, que está coloreado. Nos digitais, sen embargo, a temperatura indícase nunha pantalla e adoitan a usarse para, por exemplo, a temperatura corporal cando temos febre e mamá nos pon a ver se estamos malos ou para ir a clase. Imos agora cos efectos que produce a calor nos obxetos. Se un corpo absorbe calor, aumenta a súa temperatura e se a perde a refría. Isto é lóxico, non? Cando dous corpos a distinta temperatura se xuntan, o que ten máis temperatura transmite ya ao outro, ata que os dous alcanzan a mesma temperatura. Outro efecto que fai a calor sobre os corpos é que modifica o seu tamaño. Cando quentamos un obxeto, dilátase, e polo contrario, cando a refría, contraese. Podémolo comprobar cunha bola de aceiro, facendo-a pasar por un aro máis ou menos do mesmo diámetro. Se quentamos a bola, esta vaise a dilatar e comprobaremos que xa non vai a pasar por ese mesmo aro. Outra cousilla que debemos saber e que xa vimos cando vimos o tema dos materiais é que distintos materiais non se comportan da mesma forma co calor. Así temos materiais conductores do calor, como por exemplo os metais, o que ten unha ola, e materiais illantes, como pode ser a madeira ou algúns plásticos, como pode ser unha culler ou o mesmo mango desa ola ou desa pota que falábamos. Sabías, Pancha, que os iglús, sí, as vivendas dos esquimós, a pesar do que poida parecer, son uns bons illantes térmicos? Sí, non o podo crer. Eu como vexo que fai tanto frío. Pois sí, Pancha, a pesar do que poda parecer, o xeo ten aire no seu interior e por iso é un illante térmico, como a madeira ou a cortiza. Pois que interesante esta natureza, eh? Sí, porque mira que vai frío onde viven os esquimós. Sí, ui. Pero
Haberá máis materiais así como o xeo, que parece que... Que non o son e logo sí, que no que sí, que no que sí. Pois seguro que sí. Haberá que buscalos. Pois sí, eu creo que sí. A ver se nos axudan os nosos amigos tamén. Veña, e buscámolos xuntos. Veña. Imos a facer un resumo sobre a calor e a temperatura. A calor, dixemos, que era unha forma de enerxía. E, sen embargo, da temperatura, dixemos que era unha magnitude. É dicir, que a temperatura é a medida da calor. Dixemos que calor e temperatura estaban relacionados, poñendo un exemplo de dous cacharros que poñíamos a ferver de distinto tamaño. Alcanzaban a mesma temperatura, pero o máis grande desprendería máis calor ca o pequeno. Despois, tamén falamos das fontes de calor, que podían ser naturais, como, por exemplo, o sol, ou artificiais, como unha lámpada. Tamén falamos despois de que na temperatura podíase medir en graos centígrados e que había que usar termómetros que podían ser analóxicos, que tiñan un líquido coloreado que indicaba a temperatura, por exemplo, para medir a temperatura ambiente, e os dixitais que tiñan unha pantalla que indicaba a temperatura, sobre todo usábase para a temperatura corporal. E a calor tamén tiñan os efectos sobre os obxetos. Podía modificar a súa temperatura, se aplicamos calor, un corpo quéntase. E tamén podía modificar o seu tamaño. Podía modificar o seu tamaño, por exemplo, dilatándose cando lle aplicamos calor ou contraéndose cando lle aplicamos frío. E xa está. Pois ata aquí o noso vídeo sobre a calor e a temperatura. Supoño que vos quedou clariño. Sí, sí, e se vos gustou xa sabedes, dádelle a gústame. E ata a próxima, guapis! Chao, churrusca!